Territorio vivo. Eu creo que esas son as dúas palabras que claves en estas xeiras que estamos dando polo país, o de territorio porque temos que cuidalo e temos que organizalo, e despois o do vivo, que aquí en Cervantes, como di Eloi, levamos predicando moitísimo tempo, creo que é un reflexo dese territorio vivo, porque desde xente que está facendo rutas, enseñando o patrimonio, hasta xente que está coa música, hasta xente de Valgos que está aí apostando, de Valgos Cerredo, que indous por ampliar as explotacións, xente daqui de enfrente de onde parou o incendio en Vilar e en Olmos, ou xente que está apostando por a industrialización de produtos da zona. Eu creo que esa xente é o reflexo deste territorio que ardeu, pero que podía haber ardido moito máis. E como a veces di Eloi, dice, aquí parou o incendio e parou por unhos motivos. Bueno, pois esos motivos polos que parou o incendio é o que se vai expoñer aquí, non? O que vamos a falar del con xente que está no territorio e que coñece ben o territorio. Por lo tanto, eu vou intentar que as intervencións sexan breves e que despois a xente interveña. Os poucos que estemos, polo menos que haxa diálogo. E nada, temos a Isabel e a Eugenio, que son axentes medioambientais, que conocen perfectamente o territorio e nos van a dar unha pequena visión do que supoño do que pasou aquí. E David que bueno, é alcalde, é tamén empresario e conoce ben o territorio e agora é diputado, eu non sei, non lle falta casi nada. Entonces, é bombeiro forestal, exactamente. Entonces, me parece que é a persona indicada tamén para comenzar. Nada, os deixo con eles e moitas gracias a todos e a todas. Ben, grazas, Vítor, o de empresario non sei moi ben polo equipo, pero bueno, es cooperativista, pero de momento solo con pufos en riba, non? Ben, bueno, antes nada, darvos a graza aos asistentes e as asistentes. Eu voume centrar, máis que nada, no que é o servicio público de prevención e extinción dos incendios forestais, como bombeiro, falarvos de algunhas iniciativas que presentamos, tanto Paula Quintero, que vai a falar tamén despois, como eu, pois no Parlamento de Galiza, pois referente á problemática dos incendios. Como podedes ver na diapositiva 2, vou facer unha moi pequena intro, só con 2-3 diapositivas, para poñer un pouco en situación o que pasou na vaga de lumes, aunque despois vai vir xente despois que vai a falar xa de forma moito máis específica destes temas. Primeiro, que o número de incendios que afectou neste ano 2017 pois foi non casi similar ao do ano 2006, pero bueno, que deixa en evidencia que temos primeiro un problema estrutural de país e segundo que temos un servicio de extinción de incendios pois que agora mesmo está moi atomizado, está desmantelando e que non é totalmente efectivo, non? A Xunta tardou moito en responder, non respondeu nin con eficacia nin con eficiencia. Pase outra máis, por favor. Bueno, as causas, pois eso, lumes de segunda e terceira xeración, onde xa se viron ameazados bens inmobles, onde houve falecidos, que xunto a unha permanente seca, unha seca acumulada xa de 6 estacións, onde leva chovendo menos do habitual, xunto cunha falta de humidade e a velocidade do vento do furacán que tocou as costas do país, pois isto fixo que a propagación do lume que fora moi elevada e que, bueno, pois que pasara, ou se carderan as hectáreas que arderon. Todo isto sumado a unha actividade incendiaria brutal. Que pasa? Que a actividade incendiaria do noso país sempre foi a máis alta do conxunto do Estado bueno, obedece a moitos factores. Ora sí, ora ben, o que non obedece é o terrorismo incendiario o que o presidente nos quixo meter na cabeza, non? Dicindo que había unha trama organizada de incendiarios. Iso naido pode demostrar e polo tanto, dende Marea intentamos desmontar ese discurso e iso fixemos xa no Parlamento en reiteradas ocasións, non? Pasa que, bueno, o presidente, diante da súa ineficiencia a hora de xestionar o que é a vaga de lumes,
pois volcou todo nesas palabras, non? Temos un problema estrutural de ordenación do territorio, un plan forestal desbordado. No ano 2002 aprobouse, creo que foi no ano 2002, aprobouse o último plan forestal onde se prevían 220.000 hectáreas máximas de eucalipto e agora mesmo estamos rondando as 500.000. Polo que o problema tamén é da administración e son os gobernos da Xunta do Partido Popular, ni máis ni menos. Eles son culpables. O abandono do rural, no meu concello, cando iba ao colexio éramos 250 nenos e hoxe hai 26. Éramos 3.000 habitantes en 1900, hoxe apenas chegamos a 1.000. Isto trae consigo o abandono das terras, o abandono do labradío e, polo tanto, pois, o mato crecen as toxeiras, as xestas, as silvas, etc. A falta de ordenación, que tamén falarán depois outras compañeras sobre isto, e a falla dunha política de prevención, sobre todo no que atinxe as faixas de protección. As comunidades de montes, que agora mesmo non están ben promocionadas e que non están a traballar como deberían, e moitas veces por culpa das trabas que pon a mesma xunta. Os resultados, 4 persoas falecidas, 49.000 hectáreas calcinadas. Estas 49.000 hectáreas apareceron gracias á presión que fixemos os partidos da oposición, e que a xunta parece ser que se conformaba con, creo que eran 18.000, cando os agentes medioambientais fixestes un traballo de presión, un lobby de presión moi forte sobre a propia xunta e sobre nós para que sacáramos eses datos para fora, o que demostrou que estaban a mentirnos. E pois o dano medioambiental irreparable que estamos vendo sobre todo esta semana. Vimos arrastres na provincia de Ourense, no Parque Natural do Xurés, no nascente do río Arnoia, do río Barbaña, todo o macizo central, etc. En Marea, cando foi os incendios de Portugal, de Pedro Grau Grande, xa avisamos a Xunta de que podía pasar aquí moi facilmente o que estaba pasando en Portugal. A Xunta non fixo caso, de Marea lanzamos un decálogo contra os incendios forestais, onde tiñamos eses puntos básicos. A loita contra os incendios debe partir dunha estrategia integrada, o van a explicar depois compañeiras. As campañas culturais e de concienciación, sobre todo educacionais, de Marea, tanto Paula como eu, pois ainda registramos unha proposición non de lei antes do verán, cando presentaron o Pladiga, onde estaban os datos plasmados. No 2016 menos cantidade de nenos recibiron información de concienciación medioambiental. Algo curioso, non? Cando a Xunta dice que o saca como un valor vital, e ademais que é algo que os axentes poden facer nos colexios, que non ten custe económico, que moitas veces sabemos que o custe económico que bota a Xunta para atrás, que para nós non é justificable, pero bueno, están reducindo ese número de alumnos que reciben ese tipo de charlas. Novo modelo forestal, a actividade inspectora específica na defensa das normativas, tamén desas 30 normas que Feijóo sacou, pois en Marea desmontámoslle, en 2 días desmontámoslle 22 ou 23, porque xa están nas propias leis, tanto na lei de montes do ano 2012, na lei de incendios, na lei de montes de veciñais e mancomún, etc. Un novo plan de ordenación do uso da terra, en plan galego contra o cambio climático, e por último, que no que vou centrar xa a miña intervención, o reforzamento do carácter público do Servicio de Prevención e Defensa contra os incendios forestais. Ben, como podedes ver nese cadro, a actividade, dicíamolo antes, incendiaria hoxe na Galiza é a máis alta de todo o territorio nacional. O cambio climático está aí, a despoboación e depois a atomización do servicio. Como podedes ver, antes do ano 2005 tiñamos unha media de 10.000 lumes ao ano en Galiza, é moitísimo. E ardía unha media por lume de 2,7 hectáreas. O peso do Servicio Público de Extinción e Defensa era do 70%. Despois do ano 2005 redúcese a máis da metade o número de lumes, pero casi se multiplica por 3 o número de hectáreas por lume. E o peso do Servicio Público xa agora mesmo é menos do 40%. Polo que algo estamos a facer mal cando temos a metade de lumes, pero, sin embargo, arde moita máis superficie. Se pasas o ano pasado, estes son datos do Ministerio de Medio Ambiente, a superficie queimada no país foi de 21.000 hectáreas. Non podemos dicir solo, porque é unha cantidade moi elevada, pero, bueno, comparada ca vaga de lumes do ano 2006 ou deste ano, pois é un dato
que queda moito por debaixo. Sin embargo, chegamos a 8 casi as 9 hectáreas por lume, non? O dato máis alto dos últimos 28 anos. Isto é alarmante. E depois, non sei que... Bueno, creo que se colocou aí mala foto, pero dos 22 grandes incendios que houve en todo o territorio español, 8 deronse no noso país. O 7% de toda a superficie queimada foi na Galiza, non? Polo tanto, o problema, eu penso que xa ven arrastrado de moitísimos anos. Intentáronse facer unhas políticas de cambio no bipartito. Algúnas iban ben orientadas, o que pasa que non tuveron continuidade, son políticas a longo tempo, creemos dende Mareas, que temos que establecer para que isto non volva a suceder. O gasto en extinción dos incendios forestais, como podedes ver, estamos á cabeza con 105 millóns de euros. Isto xuntando coa diapositiva anterior, algo está a fallar e moito, non? Cando temos os incendios máis grandes, como cando somos a comunidade autónoma onde máis superficie arde, e cando máis cartos estamos destinando a prevención, que aí pon prevención, pero é prevención e extinción. O que pasa que, bueno, non lo venden así. Aí pon 105 millóns de euros, o ano pasado foron 107, e a fonte é dos orzamentos anuais das comunidades autónomas, é unha fonte fiable, pero, bueno, vemos comunidades, como pode ser Cataluña, que ata fai uns anos ardía, tiña un problema estrutural tamén con lumes moi grande, pois hoxe só está gastando 15 millóns de euros no que é a extinción dos incendios forestais, e está ardendo moito menos terreno, non? O Pladiga, isto é a nai do año, como se soe dicir, pois aquí é onde nos di as medidas que se van a tomar durante o ano para reducir o número de incendios e cales van a ser os seus puntos de actuación. Os planes de prevención están recollidos aí, non se cumplen. A protección, sensibilización, falábamos antes, reduciuse nestes últimos anos. A vixiancia, os axentes medioambientais que estades aquí, sabédelo, están pechando casetas de vixiancia que son vitais no territorio. Ora ben, Feijóo vendéndonos que van a sustituir por drons. Claro, un dron se pode dar un lume, pero a caseta da Moá, que daba lumes do norte de Ourense e ao sur de Lugo, estaba o señor Néstor ali, que era un home que salía un lume ás 3 da mañá de noite, dicíache onde era, en que pobo, en que aldea, en que parroquia era ese lume, e che dicía as pistas por as que tiñas que ir. Eso agora mesmo o perdemos, o están justificando con novas tecnoloxías, pero algo que non está a funcionar. Bueno, a extinción, o Pladiga prevé o 70% dos gastos que se destiñan, que sexan para prevención e o 30% para extinción, e xusto agora mesmo estamos no contrario, estamos dedicando o 70% do orzamento a extinción e tan só o 30% a prevención. A investigación, onde están esas brigadas dos axentes medioambientais que investigaban os lumes, desapareceron. Agora mesmo se está dando a Policía Autonómica, se está dando a Seprona, cando é xente que non conoce nin a realidade das parroquias onde está actuando, con eses índices de máximos riscos e de moita influencia de lumes. E os axentes medioambientais, de feito se demostrou así, cando foi na época do bipartito, eran os que realmente investigaban as causas e daban cos culpables dos incendios. Desde que eliminaron a investigación no corpo dos axentes, pois o número de detidos baixou tamén. E, bueno, de feito, Feijóo o admitiu, cando nunha desas 30 medidas que deu, pois dixo que se volverían a montar estas brigadas. O desenvolvemento do plan non se desenvolve, pero, bueno, non pasa nada, a Xunta de Galicia pasa por riba. Coordinación e formación dos medios e a xente do servizo, definición clara dos obxectivos e metas por acadar, que isto se resume en que se arden menos que no ano 2006 xa están os obxectivos cumplidos, así é como están demostrando estes últimos anos. E, por último, orzamento e o plan financiero, non? Isto do que falábamos antes. O 70% agora mesmo estamos adicando á extinción e o 30% á prevención. O Pladiga deste ano aprobouse 3 días antes de que comezara a campaña do máximo risco. Dende Marea tamén presentamos iniciativas para que este plan, que se aprobe máis tardar en xaneiro ou febreiro,
para ir preparando, para cando empece o máximo risco, que este operativo ao 100%. Non houve participación, de feito, cando presentaron o Pladiga, houve xente, dende algún sindicato agrario, como pode ser o Sindicato Labrego Galego, algunhas asociacións ecologistas, como Amigo da Terra, etc., que se levantaron. Eles non foron consultados e eles non participaron nese plan, como así o recolle a propia lei. É un copia e pega de outros anos. E, bueno, pois nel non dicía que iba a haber 303 medios de actuación entre brigadas terrestres e aéreas, 12 medios aéreos do Estado, eso é mentira, agora mesmo existen as BRIFs, que están en Laza, que están aquí permanentes, como temos algunhas en Asturias, pero depois o resto de medios aéreos do Estado, bueno, a parte dos FOCA, que sí que están en Lavacolla, creo, se non me confundo, o resto dos medios veñen a demanda de que haya lume ou non están aquí físicamente. O sea, que poden estar aquí como mandan para a zona do Levante, non? Os 177 medios terrestres da Xunta de Galicia e os 17 medios aéreos dependentes do goberno galego. E que hai un menos que non anterior. E é un helicóptero, en Marea tamén protestamos no Parlamento, de feito levámoslo a unha comisión. É un helicóptero na zona do Barco de Valdeorras, unha zona onde está o Teixidal de Casallo, onde está Enciña da Lastra, o sea, cun valor ecolóxico vital para a zona, e o quitaron por economizar, por quitar gastos. Eles se escudan en que en liña recta, que está o de San Xoán de Río a menos de media hora, pero igual é unha zona de moita incidencia de incendios, unha zona dun gran valor paisaxístico, e, polo tanto, pensamos que sí que ten que estar. O que fallou nesta vaga de lumes, así a grandes rasgos, falta de previsión das condicións climatolóxicas. Está claro, hoxe sabíamos que había unhas secas, sabíamos que había moita temperatura, que había moi baixa humedade, polo tanto, e que tiñamos os ventos estes por culpa do Ofelia e Barder. E depois, o dispositivo contra os incendios forestais xa estaba desmantelado. O sea, os brigadistas de SEAGA estaban na rúa, os traballadores do servicio público, 436 traballadores e traballadoras, estaban despedidas na casa, porque se acabara o contrato. Depois a Xunta contratou-nos de unha maneira chapuceira, pero chegaron tarde e xa pasara todo. Entón, faltou previsión por parte da Administración, non da Xunta de Galicia. Os medios aéreos e o negocio do lume, a contratación neste último ano se fixo, por os canles oficiais da Xunta. Curiosamente, só se presenta unha empresa, que é a empresa INAER. Esta empresa recibe unha puntuación de 12 sobre 60, o sea, puntuación moi baixa, pero curiosamente non hai outras empresas que vayan a ese concurso que as explicas, non? Entón, desde Marea denunciámoslo, as naves helitransportadas, as avionetas de Doade, de Beariz, a Santela, están fora xa, ahora mesmo non funcionan, cando está demostrado que son uns helicópteros moi rápidos que actúan a moi baixa altitude para ciscar agua, que sí que son efectivos. E polo tanto, INAER cada vez nos está traendo medios con menos capacidade de auga, con menos capacidade de persoas para chegar a un lume. Están con un modelo francés Bell que leva 5 operarios dentro, en teoría 1000 litros de auga de extinción para apagar nos bambis, nos caldeiros. O levan capaos, que é así a palabra que utilizamos o termo que utilizamos para definilo, non levan máis de 800 litros. Cando antes tíamos un modelo Xocol polaco moi versátil que levaba a 12 persoas para apagar eses incendios e con a capacidade de máis de 1500 litros de agua, non? Pero, a empresa INER, o señor Candal, o señor director xeral de Montes, o outro día todos coñecemos que foi imputado. De Marea xa denunciamos tamén o Grupo 6, parece ser que está xa na Fiscalía, hai unha denuncia interposta a nivel estatal, onde entre 4 ou 5 compañías de aeronaves dedicadas á extinción de incendios se reparten o pastel. Uns actúan en Cataluña, outros en Valencia, outros en Galiza, outros en Chile, outros en Portugal. Isto que fai é que non haxa competencia entre eles, non fan competencia desleal, sacan moi baixa puntuación e se levan o pastel así, non desa maneira. E, tamén o denunciamos, e, pois, como ben dicíamos, o director xeral de Montes. A UME, a que salen todas as fotos, son os grandes salvadores en todos os nosos incendios forestais. Hoxe nos está costando só a Operación Centinela, que é a que sustitúe
a vixiancia dos incendios forestais nos está costando a todas as galegas e a todos os galegos 800.000 euros. Deron os datos dende o Ministerio de Defensa do traballo que realizaron aquí nesta campaña de verán e detectaron 150 incendios. 150 incendios se poden dar na Galiza hoxe nun solo día. O sea que é un traballo ridículo. Non están, conocen as feiras todas dos povos, e iso sí que deixan cuartos nas cantinas, pero que non están a facer un traballo, pois, pensamos que con eses cuartos, que as vixiancias móviles, que as casetas de vixiancia que tiñamos no antigo Servicio de Defensa, de Prevención e Defensa contra Incendios Forestais, pensamos que sería moito máis efectivo. Hoxe, o servicio está totalmente atomizado, non existe un mando único, nos podemos atopar nun solo incendio, ca UME, ca Operación Centinela, ca Brigada dos Concellos, con Traxa, con SEAGA, con Natutecnia, co Servicio Público. Penso que eso para un director de extinción que é totalmente inviable. Moitas veces non existen canales de comunicación entre eles, operan por distintas frecuencias nas emisoras, o que fai un descontrol total, pero ao Partido Popular lle interesa. De feito, non se entende que rematara o contrato de 3 meses de traballadores e traballadores se foran as únicas 3 brigadas ali transportadas públicas, que é de Campiño, a de Vilamayor e a de Marroxo aquí en Lugo, se foran á calle, mentre a de Natutecnia renovaron o contrato. O sea, existe un claro carácter privatizador de todo o operativo, non? E o que ven agora, que xa son as recomendacións ás que non fan caso. Aquí tedes unhas fotos do nacente do río Arnolla, onde é unha zona de turbeira e quedaron xa os tocóns solo, o resto xa foi arrastrado. E aquela foto é do Barbaña, como mandou o compañeiro Santos de Ourense, onde se ve, está nas redes tamén colgado un vídeo, onde se ve como baixan os ríos todos negros. E o futuro que queremos é ese. Saquei esta foto porque esta é no Cumio de Manzaneda e ali ao fondo se ven os Ancares. Entón, por eso me pareceu unha foto moi significativa. Este son as miñas cativas e o que ve detrás é un rabaño extensivo. Un rabaño extensivo de modelo de Viceiras, Eloi deso sabe bastante, que son os que nos teñen os nosos montes, hoxe limpos, non? E, pola miña parte nada máis, moitas grazas por vir e moitas grazas por convidarnos. Bueno, eu son Eugenio, como xa me presentaron e tal. A verdade é que despois da exposición do compañeiro pouco me queda que dicir. Completar algo por aí, o dixo todo e, comparto, casi o 100% do que dice. Eu quería dicirvos, un pouco aquí neste distrito os medios que hai para que vos fagades unha idea do alcance que podemos dar de cara aos lumes. Na provincia hai 5 distritos, este é o de Fonsagrada Ancares. Nel está un técnico, xefe de distrito, 4 técnicos ca función de técnico logo, 18 axentes, e despois durante 9 meses hai 8 brigadas, unhas de 12 meses, outras de 9, hai 6 motobombas, despois, persoal para atender a emisora e de vixiancia, como ben dixo o compañeiro, eso cada vez vai a menos. O das casetas é algo que facían un traballo moi importante, pero cada vez vai a menos. Estamos atendendo ao Concello de Negueira, o de Fonsagrada, o de Baleira, o de Cervantes, o de Navia, Pedrafita, Nogais, Becerrea e Baralla. Durante as 24 horas. É dicir, se hai un lume, hai efectivos para ir aí. Despois de Brao, como dixo o compañeiro, reforzase cos medios de SEAGA e con personal dos concellos. Pero ese persoal cada vez vai a menos. Son 5 brigadas máis que se poden de SEAGA, máis as dos concellos. Eu digo vos isto para que vos fagades unha idea do alcance que podemos ter. Nunha vaga de lumes como houbo fai pouco, pois claro, non damos chegado nin... Fixemos o que podemos, houbo que pasar de atender ao monte a atender aos povos, cando
é unha labor, o de atender as casas e tal, é unha labor de presidencia, de protección civil. Entón, claro, se temos que atender aos povos, o lume dispárase polo monte de forma incontrolable. Cada vez son os lumes máis grandes e cada vez dá máis traballo e fai máis perxuízo. É un pouco para que sepades o que... Despois, a nosa misión como axentes forestais, pois temos unha misión de axente de autoridade, por un lado, quizás a máis fea, que é de facer cumprir as leyes, pero bueno, ten que existir e está aí. Despois temos unha labor administrativa, que é na xestión dos montes da administración, montes en xestión, nos montes veciñais e Mancomún, nos traballos de prevención tamén facemos propostas de pistas, de melloras de puntos de auga e tal. Despois, o máis, por decirlo así, o máis crítico é a dirección dos incendios, que aparte de organizar e xestionar para apagar ese lume, pois é a responsabilidade que temos encima por se che manca algunha persona, se charden ben as casas. Temos aí unha labor que, bueno, é un pouco a que máis nos costa. E non sei. Deixo estar aquí un pouco. No, bueno, siguiendo con el tema de los incendios, de los medios que tenemos y tal, tenemos que resaltar que los medios que tenemos en verano sí que nos refuerzan con bastantes brigadas y tal. Son gente que no tiene experiencia y la formación que tiene es ridícula, vamos, no tiene formación ninguna. La gente que tenemos trabajando todo el año, incluidos nosotros, yo que recuerdo haber hecho en el año 93 unas pruebas físicas y nunca jamás volvimos a hacer ningún tipo de pruebas físicas, ni nosotros ni los medios que tenemos. Teniendo en cuenta las veces que hemos tenido que salir corriendo del monte, la verdad es que es para pensarlo. Y bueno, yo quiero decir que pasó esto en Cervantes y en el resto de Galicia porque podía pasar. Era cuestión de tiempo, eso todos los que estamos en este mundo lo sabemos. Era cuestión de tiempo que pasara una desgracia de estas. Si en vez de estar en Ofelia hubiera habido 2 incendios en Rao, el resultado había sido exactamente el mismo. Nos está pasando también, volviendo a la precariedad de los medios, hace años teníamos las brigadas con 7 personas. Ahora tenemos brigadas con 5. Cuando se pasaron las brigadas a 5 personas, que parece que nadie se acuerda, el trato era que esas brigadas tenían que librar juntas, las 5 personas juntas. Eso se hizo el primer año y no se volvió a hacer. Y ahora nos encontramos en campaña con brigadas de 2 y de 1. Es lo mismo una brigada de 2 que una carroceta sin mangueras. Exactamente lo mismo, no hacemos nada con ellos. Sí, dicen, bueno, tenemos 5 brigadas, 10 personas. No tenemos nada. Sí, son gente, la gente nuestra, gente que tenemos todos los años, porque una cosa que hay que dejar clara. La gente sabe apagar incendios porque lleva 20 años apagando incendios, no por un curso de 2 horas, ni de 10, ni de 14 días. La experiencia es lo fundamental en los incendios y no lo tenemos. Ahora mismo no tenemos eso. Se queda inoperativo. Una brigada de 2 personas puede llevar 50 años trabajando en el monte, que no puedo. Bueno, pasó porque podía pasar, pero bueno, yo os voy a situar un poquitín en el contexto que teníamos esos días, bueno, esos días que tenemos en Cervantes desde hace años. Tenemos una población ahora en Cervantes de 1.460 personas, cuando hace 20 años había 2.200. Tenemos 132 pueblos en Cervantes, alguno ya está abandonado. Bueno, las carreteras de montaña ya tuvisteis la ocasión de ver cómo era. Eso. Y tenemos una superficie total de 277 kilómetros cuadrados y pico. De esta superficie el 87% es forestal. Haceros una idea. Y tenemos un montón de diferencia de propiedades aquí. Tenemos muchos montes vecinales en mano común, muchos montes de varas, mucha propiedad particular. Esto yo no sé si será posible gestionarlo alguna vez. Me parece que no. Pero bueno, y dentro una cosa que agrava, creemos nosotros que agrava bastante la situación, es esta zona está protegida por lo que está, por las condiciones que tiene, pero las figuras de protección que tiene, que son la Red Natura, todo el concello, Reserva Nacional de Caza, unas 4.400 hectáreas, la zona de protección del oso pardo, casi 10.000 hectáreas, es zona cepa también, y bueno, está todo el concello también Reserva de la Biosfera.
Todo esto a los vecinos realmente ¿qué les aporta? Problemas. Problemas, limitacións para facer, tens que ter un montón de autorizacións, de consentimentos, e para facer unha obra ou tal, tens que ter o visto a praxe de outros organismos. Hay ellos problemas y a nosotros dolores de cabeza, porque realmente no aporta nada. Luego tenemos que tener en cuenta, no hay ningún plan de ordenación territorial aquí, de ningún tipo, nada. Aquí no hay nada. Bueno, el tema, pensábamos mencionar el tema de explotaciones ganaderas, pero eso seguramente lo va a hacer Eloy, entonces nosotros no vamos a hablar nada de eso. Y tenemos que empezar a hablar de la gestión forestal, que va a hablar Eugenio. Simplemente adelantar que tenemos casi 6.000 hectáreas en Cervantes de gestión directa de la Xunta. Xa me pasou a bola. A verdade é que somos un dos distritos onde máis terreo forestal temos, montes de xestión. Sobre unhas 56.000 hectáreas, contando coa Fonsagrada. Os montes de xestión, foron creados no seu día, na época de Icona, tuveron os seus prexuicios, a sociedade non acaba de asumilos en moitos sitios, noutros sitios ainda non se fan as xuntas que hai que facer para poder cobrar e facer un aproveitamento deses montes. Temos montes que están en turno e non se cortan porque non hai unha figura no pueblo, ten que haber unha figura fiscal a que ingresarlle ese diñeiro e hai que facer un IVA e hai que eses montes están, digamos, é un polvorín, porque é un monte que se podía haber cortado e están aí asumindo un peligro de que ardan. A gran maioría dos montes foron plantados con pino, salvo pequenas zonas que se meteu algún rodal de roble americano, o resto é todo pino. E a silvicultura, desde o meu punto de vista, é unha opinión persoal, non en todos os lados está bastante ben feita. E é un problema porque non é só o non ter madeira de calidad nin montes ben xestionados nin organizados, senón que son modelos a seguir polo particular, pola xente particular que ten que ver aí unhas podas, ten que ver unhas claras, ten que ver que estamos obtendo madeira de calidad. E aí tamén é un fallo importante. Despois podemos falar das especies a usar no monte, que iso xa, de cara a incendios en esta zona, pensando que é unha zona de montaña onde hai uns costes de extracción, de transporte e tal, e vai a ter un valor singular comparado con outra zona máis llana, como pode ser Baralla. Hai un abismo de... sacas un lote, por exemplo, a subasta da administración, sacas un aproveitamento, un lote, nunha zona de Navia ou Cervantes se veñen 2 ou 3 maderistas. Sacas un en Baralla, veñen maderistas de Ourense, de Coruña, de Pontevedra, e se paga 3 veces máis. Entón, é algo a valorar, entre todos, se realmente facemos ben con plantar aquí piñeiros, ou hai que plantearse en plantar outras especies, porque un piñeiro ten un turno que... E é un problema de cara ao lume, porque aparte de ser unha resinosa que arde con moita facilidade, agravamos o tema da pendiente. Entón, iso, claro, dispárase de forma... claro, estáse usando a nivel particular moi de forma discriminada. Por lei, a distancia, nun principio, a primeira idea foron 50 metros a pueblos. Despois baixouse a 30. E agora parece ser que volve ser a 50. Pero é que hai que pensar, nós temos medido algún lote aí en Navia, na Ribeira, e hai piñeiros de 35 metros. Tanto 50 como 30 metros. Para min, personalmente, nada. Eu, en zonas destas de montaña con pendiente e tal, habría que falar de 200 metros ou de aí para arriba. Non é normal estar metendo esas especies forestales tan peligrosas, as resinosas ou especies que arden pirófitas, se chaman, que arden con moita facilidade, metelas ao lado dos pueblos, porque entonces é que estamos metendo o zorro no galiñeiro. E para nós é un problema, porque
é o que digo, tes que vas a atender aos lumes, pero se tes que atender antes aos pueblos, mentras tanto o lume dispárase por todas partes, non damos abasto. Se non se xestiona a biomasa, mal vamos, mal vamos. É un pouco a idea miña, vamos. Bueno, el tema de los convenios y de los consorcios, yo todos los que he visto, todas las copias de contratos que he visto, se firmaron para plantar solamente pinos. De hecho, cada vez que intentamos meter algún convenio, otra especie, no tenemos más que problemas. El pino arde 10 veces más rápido que el castaño. Eso unido a la pendiente, lo que contaba Eugenio, pues ya, bueno, un polvorín, es lo que tenemos. Un polvorín que además no quiere nadie. Tenemos los pinos de incendios del año pasado, están en el monte porque nadie ha venido a buscarlos, ni regalados. No los quieren ni regalados. ¿Qué hacemos ahora con esa madera? Y luego tenemos una cosa que hay que mencionar. Las limitaciones de medio ambiente no nos permiten apenas hacer vías de saca para sacar la madera. Se plantaron todos los montes y ¿ahora qué? ¿Los dejamos morir de viejo o de incendio? En Renatura deixas abrir unha vía de saca para sacar esa madeira para aí que volver a restaurar. Entón, a madeirista ten un coste e ese coste que non asume o particular. O propietario no valor da madeira é o que perde eso. O madeirista lle faz volver a reconstituir esa pista unha máquina, volver a... que ten a súa razón de ser. Eu entendo. Non vamos a estropear o terreno de forma a abrir todo con pistas. Pero claro, para ter de asumir ao propietario esos costes, non sei hasta que punto. Porque non é que asuma os costes, é que perde na madeira. Se en vez de valer 20, e faz o madeirista que reconstituye iso, vai ayudar ben. Ese es el problema. Bueno, nosotros estuvimos, entre varios compañeros y tal, estuvimos analizando los factores que pensamos por los que llegamos a esto, a este número de incendios y tal. El número de incendios no es especialmente mayor que otros años. Lo que pasa es que cambió de tener incendios como teníamos en marzo, en febrero, ahora los tenemos en agosto, en septiembre y en octubre. Entonces tenemos muchos menos incendios, como decía David, pero con unas superficies. Este año en el distrito llevamos 4.600 hectáreas ardidas y casi 3.000 solo en octubre. Pero bueno, empezamos los incendios en febrero, o sea, tampoco... Y bueno, los factores que estuvimos pensando nosotros, primero, es más o menos por importancia, porque nos parecen más pesados, el descontento general por la gestión medioambiental, el descontento general de la población. Ese descontento también viene por un intervencionismo. Aquí todo lo que se hizo a base de decretazo. Cuando se instauró la Red Natura no se informó a nadie, no se hizo nada. Claro, cuando se vino a intentar informar a la gente sobre un parque natural, nadie quiso saber nada porque están acostumbrados a que todo se les imponga sin pedirles opinión. Y ahora ya no quieren ni darla, es que es totalmente comprensible. Y luego tenemos que tener en cuenta la cultura del fuego. Es lo más fácil del mundo y hasta ahora, espero que a partir de ahora haya cambiado la tendencia, pero hasta ahora los pirómanos estaban protegidos. Un pirómano es menos criminal que un criminal. Y no lo es, realmente no lo es. Pero sí que están protegidos. Parece que siempre estamos buscando una excusa para justificar por qué puso fuego. No hay excusa para poner fuego, pero sí que la población lo ve de otra manera. Esperemos que después del susto hayan cambiado, pero bueno, la memoria para las cosas malas es muy efímera. Luego también... ¿qué más tenía aquí? Bueno, lo de cualquier excusa, vale, los conflictos personales, las envidias de unos pueblos con otros, unos vecinos con otros, parece una tontada, pero sí que está ahí. Negligencia siempre hay, el tema del pastoreo está ahí, eso que saben que no pueden pastar en 3 años, pero bueno, está ahí, es una costumbre que llevan toda la vida. Y bueno, luego tenemos un problema en la montaña, parece también, las tormentas secas nos han dado, pero muchos problemas, pero muchos. Y no estamos preparados, lo veníamos hablando por el camino, no estamos preparados para asumir más de 2 o 3 incendios a la vez. No estamos, nadie nos ha preparado, es imposible. 2 o 3 colapsamos. Nos colasan 2 o 3. Como estamos colapsando, sí. No hay medios, no hay... Es imposible. Hemos llegado a tener en 2006, en las tormentas del 2006, que fueron en media hora cerca de 50 incendios. En 10 minutos solo fueron 32. Es totalmente imposible.
Y si estabas saltando de un lado a otro, al final se te disparan todos, que fue lo que pasó, claro. Se nos pasó. Esos fueron los factores que nosotros creemos que son la causa de los incendios. Teniendo en cuenta también que siempre hay que hacer una cosa que nunca se ha hecho, siempre hay que consensuar con los propietarios de los montes las actuaciones en los montes, y nunca se ha hecho. Mientras no se implique a la gente, no vamos a conseguir cambiar esto. Podemos hablar, aumentar el plan preventivo, lo que os dé la gana. Mientras la gente no se implique en el monte y empiece a darle valor, no vamos a ningún lado. Y luego tenemos unas soluciones que pensamos nosotros que se podían para hacer un cambio de rumbo, y que las va a decir Eugenio. Cales serán? Bueno, eu vou a falar da que teño na cabeza, que é a que máis se me ocurre a min. Ao mellor piso un pouco a zona de Loi, pero bueno. Eu estou no mundo forestal, pero eu penso que o problema gordo que temos e polo que hai que empezar é polo despoblamento dos pueblos, e por organizar as zonas agrícolas. Non podemos permitir que a zona agrícola pase a forestal. E pasa volado, porque só con abandonala xa está. E eu non quero máis traballo, temos bastante monte. O tema é como manter esas zonas agrícolas. Eu teño na cabeza a idea de... É moi difícil nestas zonas plantearnos unha macro concentración parcelaria, porque, claro, ca maquinaria que temos agora, tractores e tal, temos que ter fincas útiles para traballar, senón é imposible sacar un rendemento de aí. Pero eu penso que todos sabemos que é un barbeito, as zonas pegadas aos pueblos, os barbeitos son boas terras. Fomos aos pastizales do monte para ampliar o pasto e o forraje, ampliar a explotación, pero en parte é porque son zonas amplias, llanas e mecanizables, onde podemos usar a maquinaria. Eu creo que na zona de barbeitos podemos facer unhas pequenas concentracións onde se agrupen esas parcelas, e se agora temos 2 ferrados por aquí e temos 20 parcelas, son 20 problemas, porque son 20 problemas de lindes. Son 20 accesos, bueno, 20 accesos non, pero son moitos máis accesos para chegar a esas fincas. Eu creo que nestas zonas de barbeito non podes facer en moitos sitios sin impacto visual, sin da forma máis para manter o paisaxe e todo, concentrar esas fincas e facelas máis grandes. Se logramos que a propiedade de cada un este nunha finca, moito mellor aínda. Eso podese manter limpio. Ainda que esteamos fora e tal, ves un fin de semana, lle pasas a rotativa e manter limpio. Pódese cerrar, hai subvencións. Non é o mesmo cerrar 20 leiras que cerrar unha. Cerras a finca, tela hasta para o tema de caza, para os daños. Para teres patacas e non che fai falta estar co pastor, nin... Se queres ter unhas ovellas non tes o problema do lobo, podela cerrar, poñerlle o pastor. Para arrendos, igual, podes arrendar, cobrar a extensificación. Eu acórdaseme a zona esta aquí ao lado, Vilarello de Donís. Tiña moita pseudosuga plantada e a verdade é que iban ben, iban bonitas, medraban perfectamente e tal. É unha zona bastante llana e eses barbeitos ao mellor usados agrícolamente, se botamos cálculos cobrando a PAC e un pequeno rendimento que se saque delas cunhas ovellas ou tal, e calculamos o que nos poden dar esas pseudosugas ao cabo de 60 anos que é o turno, pero xa calculemoslle 30, vámonos a sacrificar a mitad de turno, as cepillamos. Se botamos cálculos, sacamos máis tendo de forma agraria que tendo a forestal, e non asumimos o risco de que pasa o que pasou. E o día de mañá, se necesitas esas fincas, esas leiras, para verlas usar porque che foi mal en Lugo ou donde fora, telas aí a poder volver a traballar. De outra forma, tes que volver a gastar unha pila de diñeiro para transformalas. E a miña idea era que ojalá en algún pueblo de Cervantes ou tal se empezara a facer este tipo de transformacións que, xa digo, non ten por que ser unha concentración como as que se están facendo, donde se atropellan soutos, donde se atropellan carballeiras, donde se tiran por diante valores singulares. Non hai por que facelo en todo o pueblo, eu que digo, podes empezar na zona dos barbeitos, que é unha zona común.
as terras son dunha productividade similar. E eu penso que era fácil de facer. A veces, hasta sin movimentos de terra con máquinas. Con ter un camiño, un acceso bon, despois o resto era fácil de facer. E ten... eu non conozco o sitio onde agruparan as terras que volveran atrás. E eu penso que é unha das cousas polas que podemos avanzar. Se non, vamos ter os pueblos integrados no monte. É imposible. Tardarán máis menos, pero nada, se nos acerca o monte. Non manteamos, para nós é fundamental ter descontinuidade, senón é imposible manter. E despois podemos falar de xestionar o monte. No monte podemos facer outro tipo de infraestructuras, manter as vaguadas con frondosas, facer cortalumes, pero as zonas agrícolas para nós é fundamental que se manteñan, senón podenos pasar como California. Unha oleada... Era un pouco a miña idea, non sei, é personal, non... Bueno, una de las cosas que también estuvimos hablando, que a mí esa sí que me parece a mí muy importante, como a ti te parece el tema agrícola, yo creo que toda la gente, todos los propietarios de los montes, gente en general, tiene que estar informada y formada para una gestión forestal. Y esa nunca se les informó y mucho menos se les formó. Luego, no sacan nada del monte, no valorizan el monte para nada, no se aprovechan los productos secundarios del monte. Entonces, ¿qué aprecio le van a tener? Eso es importante. Y luego una cosa que hablábamos el otro día, si tenemos tantas figuras de protección, si tenemos Red Natura en casi todo el concello, ¿por qué la madera no sale certificada? ¿Por qué la castaña no sale certificada? La carne, si me apuras, ¿por qué no sale certificada? Debería salir, hay que compensar de alguna manera, no estamos pidiendo dinero directo. A ver, perdona. A certificación forestal, hai dous tipos de certificación. Isto mellor sabe máis Xavier que a Bruña, corrígeme se minto. Hai dous tipos de certificación donde eu teño entendido que por un lado se dan hasta 4 céntimos e por outro 2 serían 6 céntimos en kilo, unha vez que se corta esa madeira. É como unha subvención, cando se... Pero... e é unha madeira que ten preferencia no mercado. Como, por exemplo, cando foi do Klaus, eu teño entendido que a madeira de Irlandas, de Francia e tal, que tuvo preferencia no mercado ante a nosa. A nosa tuvo aí en como se chama, en cargadeiros, empilada aí e non salía ao mercado, mentres que a outra sí ten preferencia no mercado. É como unha certificación. É unha certificación. Entón, nós o que pensamos é que se aquí con Red Natura, que se está condicionando a claras, a dimensións, a manter bosques limpios, que por sistema se debería certificar. E ese certificado hasta o momento o que nos está cobrando pois son ENCE, está cobrando por moito polos eucaliptos en moitas zonas, fundamentalmente pino e eucalipto. E é triste que se lle este dando axudas a estas especies, porque xa elas en por sí solas é máis. Eu se me apuran moito e xa digo, de forma personal, poñería o eucalipto un IVA do 21%. E punto, non me cortaría un pelo. Porque é unha especie pirófita, está por moitas partes e para o tema de extinción está costando a sociedade moito diñeiro. E entón, de alguma maneira, hai que... E a certificación hai que deixalo para especies castiñeiro, frondosas e tal, que nadie o quere. Despois ves que, por exemplo, para facer as barricas, eu teño un familiar que traballaba en Díaz Calvo, en Lugo, que fan barricas para o coñac, para o sur, e traballan con roble francés, como me dice el, e eu quero cospétrea, pero traino de Francia. E aquí non gestionamos un monte para obter madeiras de calidad, non? E hai que apostar polas frondosas. Temos que apostar polas frondosas. Solamente voy a decir lo último, que yo creo que se necesita una regulación especial para toda la zona de la montaña, tanto en el tema forestal, es que no me aguanto sin decir el tema educativo, es que no me aguanta, y tenemos que tirar por esa vía. Y bueno, nada más, yo ya no voy a decir nada más.
Mirade, vamos a abrir un debate porque creo que se dixeron cousas moi importantes aquí. O diagnóstico, como vedes, o teñen clarísimo e creo que casi todo o mundo ten moi claro. O que pasa é que non se leva moitas veces as cousas a cabo, non? Dixo Eugenio unha cousa que a min, bueno, en esta zona, Eloi está por aí e conoce igual que eu esta zona, a das concentracións parcelarias. É que temos concentracións parcelarias feitas, temos 1000 hectáreas de pastizales feitos. Eu acórdome que fixemos un pequeno estudio do que supoñen os pastizales e había unha pregunta que se lle preguntaba aos veciños: a raíz dos pastizales, vosotros estáis dispostos a ampliar a cabana gandeira? E casi un 60% decía que sí. E tamén decía, que supuxo para vosotros facer os pastizales? E decían unha cousa, decían ter máis tempo libre, non? Para min eso era importantísimo, non? Bueno, son datos que eu non quero monopolizar o debate, pero dixeronse aquí cousas importantísimas. A formación para min tamén hoxe en día é unha cousa que está totalmente abandonada. Temos aí unha escola de alta montaña que debía ser un referente e desgraciadamente está como está, non? Bueno, hasta aí chego. Abrimos un turno de palabra de 10 minutos, ao final vai haber un debate máis amplio, pero falamos ahora, se queredes, 10 minutos. Eu quería resaltar dúas cousas. O que dice un humilde axente forestal, que dice que hai que manter a superficie agraria, sobre todo nestas zonas, que é moi importante, e o que dice a conselleira de Medio Rural. Dice, isto solo sirve para pasear, non? Quero dicir que fixadevos aí o contraste de... Simplemente era facer notar eso. Eu pareceme que totalmente de acordo co que dice Eugenio en cuanto aos barbeitos e as concentracións, que moi ben, así debe ser. Pero mentres non se fai iso, había que axudar os paisanos nas zonas de barbeitos e nas zonas, nos pueblos, ao redor dos pueblos. Non é só obligalos a desbrozar, é que hai que axudarlles. Cando se dan subvencións para pastizales, para cierres, cando se dan subvencións para pastizales, para cierres, que está ben. Esas subvencións tamén se deben dar pros desbroces. Non hai máis que ver que os únicos que lles chaman pirómanos que collen son xente maior, son xente de 70, de 80 anos. Por qué? Porque o único medio que teñen nestes pueblos, que queda moi pouca xente, todo moi maior, non teñen forma de desbrozar. Eles non poden físicamente porque son moi maiores. Non hai diñeiro para pagar os desbroces. Non hai diñeiro para pagar os desbroces. Hai que axudarlles a desbrozar. Mentre non se fai iso, habrá que facérllelo. Porque seguro se lles pasa para a contribución, para o catastro, porque fixo ali un pendello para cubrir uns chismes de erva, unhas pacas de erva, pois habrá que invertir en algo eso, en que lles desbroce. Non é só obligarlos a facelo, é que hai que axudarlles a desbrozalo. E non habrá que deixar os 50 metros, habrá que deixar os 300 metros. Pero claro, nos pueblos non queda que non faga, non teñen medios, entón que fan? Moitas veces, en vez de limpiar, porque non poden, van queimar, o señor dos 70 anos vai queimar ali, porque se van me jorobar, van me multar, porque teño isto sin rozar. E vai queimar, non é un pirómano. E desgraciadamente é o que paga o pato sempre. Por qué? Porque non lle axudan a desbrozalo. Hai que dar medios para que o desbrocen. Terá que facelo a administración. Bueno, darlle toda a razón, non? O que sí, que, bueno, a distancia de seguridade da faixa de protección hoxe dá igual que, bueno, estuvo en 100 metros, baixouse a 30 ou agora queren aumentar a 50, como se poñen 1 kilómetro, O sea, mentre non a cumplan, non vai a valer para nada. A propia administración non executa o que ela escribiu nas súas leis, que son do PP, non son nosas. Eles escribiron e eles non a cumplen. Entón, para que esas faixas de protección estean limpas, ten que haber xente nos povos. Por eso que isto non é un problema só de incendios forestais, senón que temos un problema máis amplo, que un problema de país.
E se hai xente nos povos, e se pon, como dicía aquí o compañeiro, se pon a producir con esas pequenas concentracións, ou onde non se pode facer concentracións, o minifundismo tamén ten un valor engadido, que é algo, non, na nosa idiosincrasia, na nosa forma de ser dos galegos, existe un minifundismo, efectivamente, transformar o produto, non, ali onde se fai, etcétera, etcétera. Pois eu penso que iso que sí que é unha medida boa. E despois, están os desbroces, por suposto que teñen que existir, pero tamén, facer un desbroce, e que pase 2 anos, e que haya que desbrozar, e que pasen 2 anos, e que haya que desbrozar. É moito mellor que estén as vacas ou que estén as ovellas desbrozando todo o ano. Non, que moitas veces estás desbrozando por desbrozar e non che vale para nada. Eu coñezo algún pastizal que se fixo na miña zona que dá pena velo. Hai outros que non, que están moi ben xestionados e tiraron para arriba, pero hai algún que dá pena velo. Isto vai mal de cartos que se tiraron aquí por facerlle favor a 2 caciques e ao final quedou a monte e ardeu xa. Se fixo na época do bipartito, non? Entón, pois, eu penso que o desbroce ten que vir acompañado de depois que haya un aproveitamento do uso dese terreo, se non vale para nada. Mentre non se fai ese aproveitamento, e despois gastamos nun ano... Sí, por suposto. Está claro que a administración ten que artellar mecanismos para poder executar eses traballos na faixa de protección, porque se hai xente de 70 anos que non o pode facer, alguén o ten que facer, que non poden herder as casas, non? Iso en cuanto aos pueblos, en catro nesta zona. Aquí temos máis, que chamamos nosotros aquí, Granda, que Arboredo. Entonces, facer queimas controladas nas grandas, iso había que facelo, e non se fai. Xustifícase moitas veces dicindo que é o impacto ambiental. Aí justifica a administración é que non se pode facer queimas controladas porque o impacto, porque non sei que. E despois resulta que aquí facemos carreteras de 8 metros de ancho, desfacemos, ferimos todo, donde pasa un tendido eléctrico é igual á administración que haxe árboles, que haxe castaños, que haxe... Aí desfán o que haxe que desfacer. E utilizan 4 metros, 6 metros, 8 metros. Aí non hai o problema do impacto. A carretera, poñemos exemplo, a de Doiras. Resulta que meten nos sitios que é cómodo de facer 8 metros de ancho. E despois deixan no sitio que, claro, que é máis complicado, deixan os 2 metros. E resulta que no medio da carretera hai 8 metros, pero para chegar a esos 8 metros hai que pasar por 2. Para entrar e para salir. Entón, aí non hai o problema ambiental, non hai o impacto ambiental. Entón, o das queimas controladas, sería unha das solucións nesta zona, porque hai moita granda. Si, a ver, queimas fixéronse e síguense facendo, seguiremos las facendo, ainda que para nós os axentes ten un problema. Non temos o respaldo da administración por se nos escapa. Temos un problema gordo aí. Se nos escapa, a pexuga con el. Pero ainda así, xogámoslo pellejo porque conocemos o problema e as facemos. Cal é o problema? O problema da unha queima é que hai que preparalas. Hai que facer uns cortes todo ao redor para queimar aquilo que queremos queimar. Se non temos medios para preparalas e non preparamos unha franxa un pouco de seguridade, non nos podemos arriscar non podemos facer unha queima a lo loco. Temos que ter un pequeno corte, pero se non temos medios para preparala, non a podemos facer. De feito, aquí é un dos distritos onde máis queimas se fan, e asumimos, xa che digo, asumimos moito risco facendo as queimas. Non temos un apoio aí. A administración inclínanos a que as fagamos, pero despois falta o respaldo. Se che escapa e arde un pinar dun particular, tela marinera. E xa non digo que haxa outros bienes ou que se che manca unha persona ou tal, vas ao xulgado e, bueno, estás facendo algo que despois ven, se non tiñas a distancia que había que ter, se non había o cortalumes que había que ter de ancho suficiente, se non estaba en terra, se non dispoñías dos medios, se facía algo de vento, pasanse a pelota por todas partes e quedas ali. O que está claro é que se non se combaten os lumes antes deles, despois é imposible. Se as medidas de prevención non se fan, é imposible que non haxa. Despois non se fan. O que pasou aquí con estes incendios, botamos a culpa a uns a outro, tal. Non había solución, non había grandes solucións que facer.
tal como se montou isto, bueno, que che vou explicar a ti como estaba aquilo, como estaba aquilo. Por outra parte, despois, a desorganización non é o tema voso, pero eu vivino en Cela, as brigadas carrocetas esperando o lume detrás do pueblo, con uns axentes que viñan de fora, que non conocen o territorio, non saben por onde atacar o lume, entonces onde esperan na carretera que está detrás do pueblo, porque para chegar onde estaban as carrocetas tiña que arrasar o pueblo para o primeiro lume. Estaban por detrás. E eu particularmente dicía, pero por que non baixades aí? Estamos esperando órdenes. Todo o mundo estaba a esperar órdenes de quen? Do que estaba, eu non sei, en Lugo, ali na oficina da Xunta, esperando no despacho, dicíndolle, tirade para onde? E non, así non... E os paisanos, eran os que estaban, ou estábamos no río, onde se podía cortar o lume, e os agentes que estaban cos carrocetas, como non conocían o terreno, non sabían onde iban a atacar o lume. Estaban esperando a recarga que lo dixera. E non se puñan non as órdenes, senón a dicirle ao paisano, acompáñame, lévame, non. Aí estaba a Guardia Civil para o paisano, desaloje, báchase, padoiras, para non sei que, botar os paisanos do sitio, que son os que conocen onde teñen que atacar o lume, e non ten o agente que vai ali, que non é da zona, non sabe onde informarse, onde vou atacar o lume se non conozco o sitio. Pois habrá que plantear esas cousas. Mira, é que temos que guardar así, dúas preguntas quedan breves, porque senón é que os que ven temos un café agora. Mira, bo día, Eugenio, comentaches que cando foi da vaga de lumes de outubro que en algún momento estabas apagando o monte, te deixastes de apagar no monte porque tú estes que ir ás aldeas, a pesar de que iso non vos correspondía, non? Que iso era unha cuestión que decías que correspondía á vicepresidencia e que, por lo tanto, era unha cuestión sobre todo de protección civil, non? A miña pregunta é, cando facedes algo así, deixades incidencia de que houve que proceder desa maneira, os medios onde están os medios que tiñan que estar aí e non estaban, se deixa algún rastro diso para que quede constancia da insuficiencia dos medios para abordar esa situación? A verdade, fixémolo intuitivamente, sin deixar rastro de nada. Xuntámonos cos veciños. E máis, chegamos a esconder algún veciño no coche para metelo outra vez para nós, para metelo ao pueblo. Porque o de desalojar un pueblo é un tema de emergencias, e eu aí non me quero meter porque non sei. Pero eu entendo que se fai uns anos, fai moitos anos, se obligaba a xente a ir ao lume, entre 18 e 65 anos, porque hoy marchas con toda esa xente? Marcha ca xente maior e marcha ca menor, cos nenos, co que queiras tú. Pero a xente que se quere quedar ali voluntariamente a defender os seus bens, se se queda baixo a responsabilidade, eu non sei hasta que punto, non sei se é legal ou non, que eu digo a nós vale nosa vida, que haxe alguén ali. Estás no pueblo, a mellor ten auga suficiente nunha mangueira e nós non sabemos. A nós cae un castiñeiro aí na pista, suerte que le ven a un veciño camuflado no coche, comigo. E me buscou unha motoserra no pueblo para cortar o castiñeiro, que senón non dábamos pasado para o pando. Tes que apagar unha casa e nós non estamos preparados para iso. Eu o primeiro que se me ocurre e o que lles digo á xente que vai, que mando para iso e tal, pola emisora e todo, o primeiro que é o que se me ocurre, que este a luz cortada, porque te podes regar unha casa e tal e podes quedar aí. Mandas o chorro de auga, hai un cortocircuito nese momento e quedas aí como un frito. Fundamental que haxa alguén, oye, está a luz cortada, están os automáticos, e que che diga é fundamental ter nunha casa porque non chegas a un pueblo e non sabes a veces ten auga suficiente nunha mangueira para poder apagar unha casa mentras esperas por unha carroceta. É un pouco, pero xa che digo, non deixamos constancia de nada ni nada, facémolo o que che digo, asumindo unha responsabilidade. Que, por certo, Naider nos deu gracias por iso, tamén non quero reflexar. É igual, que eu non as quero. Eu as gracias... Eu estou para traballo para os veciños, non traballo para nai demais. Bueno, última pregunta. Pero un segundín solamente con el tema de esto, porque Eugenio tiene razón, pero es que nosotros no podemos apagar fuego en los pueblos, porque nos echan en cara, no podemos, no estamos preparados, no tenemos equipo. Nosotros no sabemos qué hacer con un escape de gas, ni queremos tampoco.
¿Sabes? No, pero es que no podemos. ¿Dónde estaba? Es que no podemos estar allí. A ver si nos entra en la cabeza. El sistema de emergencias y protección civil tiene que funcionar de otra manera y nosotros sacarnos de los pueblos. Si tens que sacar a alguén, unha persona maior ou alguén, non te podes meter a unha casa así porque podes quedar aí. Non é, hai que ter uns conocimientos, non é dicir. E despois, claro, para nós que estás aquí en contacto co ciudadano, que somos os que en parte das a cara de todas as actuacións, pois tú como pasas por diante dunha casa que lle está ardendo a un paisano, marchas ca brigada e ca carroceta e que te este mirando. Es que é imposible. Xa iremos a xulgados se podemos, pero eu seguirei no facendo. Pero, porque non pode ser así. Nin debería, eu creo que non debe ser así. Habrá que prepararnos e tal, pero temos que actuar en todo. No monte, nunha casa se fai falta, ou un día de neve como é hoxe, se ten que pasar unha ambulancia, pois teremos que estar quitando pinos aí, para que vayan a recoller a persoa. Creo, Bueno, eu nos discursos forestais sempre voto en falta que se diferencie entre o que son bosques autóctonos e o que son monocultivos. Porque ao final parece que todo é o mismo e nunca nos enteramos de canta superficie se queimou do que digo, de bosques autóctonos ou de monocultivos. Creo que no primeiro caso, polo menos aquí, foron os bosques autóctonos os que apagaron o lume. E iso a xente ten que saber, porque eu penso que non o saben. Non todo o mundo que ten tanto interese en plantar para enriquecerse ou para vender ao cabo dunhos anos. Con unha información máis axeitada sobre o que significa cada unha das especies, eu creo que habería moita xente que estaría disposta a facer outro tipo de plantacións. E desde logo, eu non o escoito nunca. Non escoito esa diferencia. Desde logo, si queréis, temos a proba aí arriba. Bueno, a proba está claramente. Queimou a granda, queimaron as uces, as xestas e tal, e cando o monte chegou onde empezaba o monte autóctono, o monte de siempre, apagouse. Porque, efectivamente, a xente que andaba apagando, pois tiña que estar apagando nos pueblos. E outra cousa, desde fora, porque eu non entendo moito de brigadas e xa vexo que hai aí un tinglado grandísimo, pero pareceme, non sei a quen podo molestar, pero penso que os concellos pequenos non poden ter responsabilidade no de apagar os incendios, porque non teñen nin a posibilidade nin de seleccionar como Dios manda, nin de formar. E entonces o único que temos é unhas cuantas personas que me parece moi ben que estén contratadas durante X meses, que están ali, nin se limpan os sendeiros, nin se limpan os montes, nin se conocen os montes para despois poder extinguir. Entonces ao final, esa xente simplemente está porque ese ano teñen que estar unhos e o ano seguinte outros, pero hai que desde logo non teñen a capacidade para iso. Co da Brigada dos Concellos, fui un alcalde durante 7 anos e nós fixemos a Brigada dos Concellos. Totalmente de acordo co que diste, non? Nós facíamos listas de contratación, perdíamos votos, pero, facíamos listas de contratación con probas físicas, etc. O único que che exixe ese convenio que che manda a Consellería é que a xente que teña un curso de formación de 2 horas é que pase unha proba física ridícula. Nós, en aras de que funcionara ben, aparte pedíamos titulación que no convenio tampouco exixen, tíamos unha brigada de xente que traballaba, que facía os debroces que tiña que facer, as 11 hectáreas que che exixía mínimo, facíamos algún cordón de seguridade en algún pobo, limpiábamos ruta de senderismo, camiños para que entraran a motobombas, etc. Eu recoñezo que hai concellos, hai aquí algún veciño de ali da miña zona, que hai algún concello que actúa como oficina de colocación caciquil directamente para meter a xente a dedo, non? Entón, temos un problema moi gordo, por eso desde Marea queremos que sexa o servicio público 100%, vale?
Depois, que sexa público 100%, tampouco quere decir que todas as brigadas que ten a propia Xunta, como decía a compañera Isabel, estén con 2 persoas. O sea, cando nos venden na televisión que actuaron 15 brigadas, bueno, pois 15 por 5 son 75. Pero que se cadra hai 20 persoas nese lume. Están mentindo. E co tema da superficie, como ben comentas, tes toda a razón. No Pladiga, no bipartito, diferenciabas entre arborado e monterraso, non? Agora síguese facendo igual. O sea, non distinguen un castiñeiro, un rebolo, un carballo, perdón, dun eucalipto ou dun piñeiro. Pero ainda rizaron máis o rizo do Partido Popular e as hectáreas de menos de 20, o lume de menos de 20 hectáreas non os informan. Non salen na página web. Non salen nos medios, só informan das que pasan de 20 hectáreas. Cando no bipartito, un conato de incendio onde ardían 100 metros cuadrados sí que se facía, non? E xa, bueno, para rematar tamén contestaría aquí ao compañero que fixo unha afirmación moi boa, que son os usos tradicionais do monte. Dicía tamén Isabel, os usos tradicionais do monte agora mesmo son incompatibles con moitas figuras de protección que existen. En Rede Natura, agora non permiten as queimas controladas. As permitidas dependendo a pendente sí, nalgúns sitios, pero dependendo a pendente xa non tal. Antes, cando os povos estaban cheos de xente, cando había rebaños por todos os lados, os veciños e as veciñas, os pastores, iban e facían 30 hectáreas na Mallada Nova, na Chaira das Lamas outras 20, ao final queimaban 100 hectáreas na primavera, tiñan un pasto maravilloso, no Eloi tamén sabe algo diso, un pasto maravilloso depois no verán para o seu gando. Agora as prohibiron, non lle deixan facer, e agora cando veñen ali os lumes arden de 1000 en 1000 hectáreas, non? O sea que temos un problema moito máis grande, por querer protexer demasiado, penso que estamos desprotexendo moitas veces o noso medio con todas estas situacións, entendendo que as queimas controladas ou os desbroces que sexan que son as situacións que teñen que vir agora, sí ou sí, para que non nos volva a acontecer, pero bueno, co Servicio de Defensa contra Incendios Forestais que sexa o fin último. Que sexa público o 100% sí, pero que cada vez teñamos que ter menos dispositivo porque cada vez arda menos. Eu penso que iso é hacia onde temos que plexar, non? Mentre non conseguimos estes obxectivos, o dispositivo ten que estar reforzado, por suposto, hai que invertir nel, e que ten que funcionar. Temos que salvar vidas, temos que salvar casas, temos que salvar o noso monte, non? E os nosos bens. Pero que o propio país nos salvemos a nós mesmas e a nós mesmos e que non fagan falta bombeiros forestais. Penso que iso que é moi importante, non?